A solución o desgoberno do Partido Popular e o goberno alternativo do BNG. Somos a alternativa real, o PP, para poñer en marcha a mellor Galiza. Fronte aos recortes e privatizacións do goberno do PP, o goberno alternativo do BNG defende a sanidade pública. Fronte ao goberno do Partido Popular, que converte a vellez nun negocio, o goberno alternativo do BNG traballa xa nun sergas dos servizos sociais. Fronte a un goberno do PP que mantén un modelo de financiamento que nos discrimina, onde só quere retoques, o goberno alternativo do BNG quere que Galiza teña a chave dos seus cartos. Fronte a un goberno do Partido Popular que mantén e promove o medre incontrolado das BUTs, o goberno alternativo do BNG propón mobilizar vivenda baleira e poñela no mercado a prezos que as familias e a xente moza poidan pagar. Fronte a un goberno do PP que lle fai bullying ao galego, o goberno alternativo do BNG defende o orgullo de ter unha lingua propia. Frente a un goberno do PP que quere recuperar o franquismo industrial coa macrocelulosa de Altri, o goberno alternativo do BNG propón que esos 250 millóns de euros se destinen a apoiar as PEMES galegas, se destinen a apoiar a xente que vive do mar e do rural, porque o que temos é un goberno do Partido Popular desleal e antigalego, e fronte a iso, o goberno alternativo do BNG en defensa dos galegos e das galegas e dun futuro mellor para este país.